traballo consiste en vender o peixe que temos todos os días fresquiño. Son a propietaria dunha pescadería no mercado de Teis, a pescadería de mi barrio. O pescado que vendemos é todo da cercanía, da ría de Vigo, das rías próximas a nós. Fundamentalmente, a diferencia entre nós e unha grande superficie é a proximidade de tú a tú e despois a diversidade de peixe que temos. O confinamento para nós foi apoteósico. Empezamos a recibir moitos pedidos a causa da que traballamos moito as redes sociais. Entón, empezamos a mandar peixe por todos os domicilios de Vigo e arredores e despois fora de Galicia. Traballar o peixe me encanta e sempre tes un día distinto.